Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Dende a Estación Fitopatolóxica do Areiro apuntan que a estas alturas do mes de xullo o estado fenolóxico da viña xa é de acio pechado. A climatoloxía cálida, seca e con ventos moderados do norte ou do nordés que se mantivo durante estes días propiciou que o estado dos acios, falando globalmente, sexa moi bo, segundo as observacións dos seus expertos. De feito, apuntan, non apareceron síntomas novos de mildio nin en predios onde había algúns grans afectados por mildio larvado ou naqueles que xa se atopan fora do período de protección teórico do tratamento anterior. En canto ás plantas testemunha, a estación explica que na parcela do Areiro tampouco se apreciou un incremento do número de acios afectados, malia que estas plantas están sen tratamento algún en toda a campaña e moitas delas están á sombra durante moitas horas, polo que explican as condicións ambientais na contorna son máis favorables ás infeccións. Ademais, sinalan que o número de esporanxios recollidos no captador instalado na parcela foi moi reducido. No relativo á folla, a situación que observan esta semana é lixeiramente diferente a descrita pros acios. Aparte de estar aparecendo novos síntomas en plantas testemunha, dende Areiro alertan de que atoparon algunha mancha nova illada formándose nas follas tenras dos predios xa sen protección ou con esta no límite. Tamén manchas nas partes máis altas das plantas conducidas en emparrado, aonde os tratamentos non chegaron axeitadamente ao longo da campaña debido á frondosidade da vexetación. Así, dende a Estación Fitopatolóxica apuntan que dende as últimas horas de onte mércores a configuración atmosférica en altura cambiou e tamén está previsto o descolgamento dunha dana que, malia entrar por Galicia, parece que se vai mover con rapidez e non vai afectar moito máis que a nivel das temperaturas. Pero sí se prevé que afecten máis as pulsacións de aire frío e máis húmido que virán despois e que poderían traer consigo certas precipitacións. Con esta situación recomendan renovar os tratamentos naqueles predios nos que xa finalizará ou estea a punto de facelo a protección teórica que aportou a última intervención, pois os acios aínda poden ser afectados polo patóxeno. Nos predios con intervencións máis recentes, sempre que estas se realizaran adecuadamente conforme a legislación con ventos inferiores a 11 km por hora, esta renovación podería aínda pospoñerse ata ver como vai discorrendo a climatoloxía. Iso sí, mantendo sempre a vixilancia dos viñedos. En canto ao idio, as condicións de menos luminosidade por néboas ou por alternancia de sol con nubes que xa temos e os ventos de dirección oeste máis húmidos que dominarán os próximos días constitúen unha configuración moi favorable
detectable o patóxeno. Este conxunto de circunstancias implica que sexa preciso renovar os tratamentos para evitar os danos directos e indirectos que pode chegar a provocar este fungo. Medio Rural inviste este ano máis de 10 millóns de euros en axudas para apoiar a reestruturación do viñedo, a comercialización e a promoción do viño galego en mercados internacionais. Así, no referido á reestruturación e reconversión dos viñedos, a Xunta destina 4 millóns de euros para este fin, cofinanciados polo Fondo Europeo Agrícola de Garantía Agraria, FEAGA. Estes fondos teñen como obxectivo mellorar a competitividade do sector, adaptarse ao cambio climático e avanzar cara a unha produción máis sostible. Ademais, investiránse 4,5 millóns de euros para mellorar a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas, reforzando a rendibilidade e a profesionalización do sector. Outros 1,7 millóns de euros estarán dispoñibles para impulsar a presenza do viño galego en mercados de terceiros países, unha liña de apoio especialmente relevante nun contexto de incerteza comercial derivada dos aranceis impostos polos Estados Unidos. Todo este esforzo inversor complementase coa estrategia de dinamización territorial e turística das comarcas vitivinícolas, que foi elaborada en colaboración co propio sector e que ten como principal obxectivo poñer en valor o inmenso potencial económico, cultural e turístico do viño galego. Unha liña de traballo na que a Consellería vai perseverar. Tal e como indicou a titular de Medio Rural, que afirmou que seguirán traballando da man das adegas e viticultores para garantir un futuro sustentable, competitivo e de calidade pro viño e o rural. A Ruta do Viño Rías Baixas xo advertía ao bautizar a súa seguinte actividade como catas con sorpresa e non defraudou. Sabéis, la Ruta del Vino Rías Baixas este año ha hecho esas maravillosas catas con sorpresa, y esa sorpresa que no hemos desvelado hasta el final del desarrollo de estas acciones ha sido la teatralización, ¿no? Por primera vez en Galicia se hace una cata comentada en el que participan actores gallegos, y la verdad es que ha sido una experiencia muy enriquecedora, muy divertida, muy experiencial para los asistentes, y la verdad es que ha sido todo un éxito. Do show encargáronse dous actores ben coñecidos polo público galego, cun curioso acento inglés. Strokis, flautis, perris, guau, guau, gatis, miau, miau, bellas, ai Jesús. E caracterizados como turistas, Víctor Mosqueira e Josito Porto intentaron camuflarse entre os asistentes.
Hombre, esta ha sido una sorpresa, ¿no? Nadie sabía lo que se iba a encontrar, que lo hemos estado guardando muy bien, y la verdad es que sentarte a catar y de repente empezar ha ido increciendo la participación de esos actores dentro de la cata, siempre cuidando mucho, ¿no? Ese proceso, es la explicación y la parte formativa de estas acciones, pero la verdad es que ha habido un colofón final al final de la cata, música, muchas risas, mucha diversión, muchos buenos vinos, o sea que ha sido, yo creo, una experiencia muy enriquecedora y que tendremos que repetir. A proposta foi todo un éxito, unha innovación máis na programación da Ruta do Viño Rías Baixas, na procura de novas actividades que continúen atraendo a xente e convertendo en prescriptores do territorio. Nosotros vendemos experiencias, ¿no? Vendemos pasarlo bien en torno a nuestros maravillosos vinos. Entonces, bueno, hemos hecho, la verdad, un montón de catas que hemos querido enriquecer con actividades lúdicas, ¿no? Como catas con música, nuestra cata de vendimia en la que catan uvas y mosto, catas más sensoriales, ¿no? En el que podían utilizar todos los sentidos, incluso cata ciegas, y esta vez hemos pensado en esta teatralización de estas catas. Era algo muy novedoso, algo que no se había visto nunca en Galicia, y la verdad es que la experiencia ha sido moi satisfactoria. Despois do éxito desta última actividade, a Ruta do Viño Rías Baixas non descansa. O verán é unha época intensa pero no turismo, e dende a asociación xa dan voltas á cabeza para dar forma a máis propostas que fagan de Rías Baixas un territorio único. Dándole muchas vueltas a la cabeza y buscando eso, vivir una experiencia, ¿no? Que ese es nuestro lema principal, ¿no? Que la gente salga de nuestras actividades con ganas de volver, ¿no? Con ganas de volver a la ruta, con ganas de ir a las bodegas que han degustado sus vinos, ¿no? Y que quieran convertirse en enoturistas y en prescriptores de Rías Baixas. Es que estamos muy esperanzados de los datos de visitantes que esperamos recibir en esta época estival. Como ya sabéis, estos meses son los meses top de visitantes a bodegas, o sea que muy esperanzados de cada vez vengan más extranjeros a visitar y a disfrutar del enoturismo, y ya con la vista puesta en vendimia haremos alguna actividad centrada en el momento estrella del año en cuanto a bodegas se refiere, y a seguir trabajando, a ofrecer más formación a nuestros socios, más experiencias al público final y seguir potenciando la marca Rías Baixas y la ruta del vino Rías Baixas. Collemos unha cebola, pegamos unha pataca, buscamos unha pescada, o mercado. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A Ruta do Viño Rías Baixas foi distinguida coa mención de mérito no turismo nos primeiros premios Viños do Atlántico, celebrados en Valença durante a feira Viños do Atlántico Festa Ribeira Miño, un galardón que recoñece a calidade do proxecto enoturístico impulsado por esta asociación sen ánimo de lucro e que pon de manifesto o bo momento que vive dentro do sector. Con este recoñecemento, a organización do evento premia o labor de promoción e consolidación do enoturismo na de Rías Baixas da Ruta do Viño Rías Baixas, a través da dinamización de experiencias creativas e innovadoras integradas nesta ruta atlántica, unha das máis visitadas de España. Dende a asociación destacan que un orgullo que o enoturismo da Ruta do Viño Rías Baixas traspase as fronteiras e reciba un galardón como este. Así mesmo, sinalan que traballar para ser un referente do enoturismo non é fácil, pero levan 25 anos facendo e poñendo en valor. Por iso, recoñecementos como este son tan importantes e supoñen un impulso, para o seu traballo. Esta mención ao mérito foi resultado dunha votación levada a cabo por un xurado transfronteirizo que valorou o impacto de cada proxecto en termos de innovación, divulgación, produción de coñecemento científico e técnico, promoción cultural e excelencia comunicacional. O obxectivo desta distinción concedida a título honorífico é recoñecer proxectos, iniciativas e entidades que incrementen a notoriedade, excelencia e valoración dos viños de carácter atlántico producidos na Eurorrexión, Galicia, rexión demarcada dos viños verdes.
Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Os viños da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo serán os protagonistas desta fin de semana no Concello de Marín. A Alameda acollerá a cuarta edición da festa dedicada ás elaboracións deste IXP. É a cuarta edición, gracias ao Concello por apoiarnos desde ese primer momento, porque tocamos moitas portas, pero a verdade é que nunca tuvemos resposta de ningún concello, pero sí do Concello de Marín. Por eso non é tan importante, bueno, pues estar aquí, sino que sigamos un ano tras outro celebrando esa nova ilusión que tiñamos todos os adegueiros, sobre todo Guillermo e eu das bodegas Areiro, que o que queríamos era dar a coñecer esta nova ISP Ribeiras do Morrazo. Será unha oportunidade única para coñecer os viños das 4 adegas que participan na cita. Son a adega de Ardán de Marín, os Areiros de Vilaboa, Reboraina de Redondela e Bodegas Costas de Moaña. Para nós é moi importante que esta festa siga adiante, aunque seamos poucos, pero seremos vos. Co cual, estar aquí presentes ano cada ano, pois é fantástico. Sempre temos que tratar de facer as cousas ben para que, cuidando esa imagen, podamos seguir crecendo. Evidentemente, as festas todas, porque empezamos en Vilaboa, que vai coa 12ª festa do viño. Marín hai 4 anos que empezou con isto tamén, e é moi importante facer fincapé de que sí, facemos algo en función do viño, que eso é unha riqueza cultural, porque o viño é un ser vivo, e ao ser un ser vivo temos que darlle vida. Dende as adegas destacan a importancia desta cita, que supón un gran impulso para dar a coñecer o traballo que realizan no marco deste selo de calidade, cuns viños que aseguran gañan cada vez máis popularidade en diferentes mercados. A ver, ahora mismo están os albariños, tanto en Areiros está o albariño, en Costas está o albariño, en Adegardán tamén. En Adegardán temos o Caíño Tinto como exclusivo, e creo que Reboraima tamén, aparte do albariño, ten un godello espectacular. Creo que é o único que ten o godello ahora mismo. As cousas son como son, agora estamos moi contentos coa IXP Ribeiras do Morrazo, porque temos uns viños reconocidos a nivel nacional e incluso a nivel internacional, que é super importante. E a partir de aí, que sea o que Dios queira. Ademais das 4 adegas participantes na feira, forman parte de IXP Ribeiras do Morrazo, Videiras no Mar de Cangas e a adega do Mosteiro de Poio, que este ano non poderán asistir á cita. Todos estamos apoiando e que todos estamos unidos para poderlo celebrar de novo. Faltan algunhas adegas, pero bueno, creo que é o momento de potenciar este camiño que iniciou a adega Ardán como no Concello de Marín. Orgullosa estou eu de ser a primeira, pero espero que detrás veñan esas novas generacións, que eu xa non estou para moito, pero bueno, que veñan e que impoñan e que fagan esas novas bodegas, que tamén hai novas plantacións que teñen que darse a coñecer e formar esas novas adegas que a mí me gustaría que se formaran. Dende a IXP insisten tamén na importancia de manter vivo o sector vitivinícola, compartindo retos con outros oficios do medio rural, como é a remuda xeracional. Estamos deixando as viñas dunha maneira brutal. Estamos deixando as viñas e sería moi importante que o relevo generacional este aí, porque é algo que é determinante e fundamental. E entonces, eu que fago moito fincapé é que cando se corta unha cepa, sería moi importante documentala na Consellería. Na zona máis cerca, digamos, na pequena agricultura, ou sea, aunque sea nunha agricultura calquera, simplemente dicir, a parcela tal, e o polígono tal, vamos a cortar esta parcela, aunque só sean 200 metros.
pero é que non se perden esos dereitos históricos, que é un drama o que estamos perdendo ahora mismiño. E estos son dereitos que despois non volven. Por eso, a mí gustame facer fincapé neso, porque se os nosos netos queren plantar viña a posteriore, hai que comprar os dereitos de plantación, que eso é bastante complicado. As adegas destacan a importancia que ten esta feira, que interpretan como un logro máis no longo camiño que percorreron para conseguir o recoñecemento da súa indicación xeográfica protexida. Eu era aquí pois como unha patacosa, donde non tiña donde apoiarme, a Consellería nada, pero bueno, conocín a Guillermo e a raíz de aí foi para min unha persona moi importante e para a nosa adega, donde cada reunión que había, cada reunión que estábamos, se non estaba eu, estaba a miña filla, pero tratábamos sempre de ir apoiando pois esas reunións, esos viaxes a Santiago, eses papeleo que todo foi a Bruselas e que era tan complicado, pero ao final fantástico todo, e aquí temos ese selo de calidade que vamos a loitar por él. Por eso é moi importante que todos os anos esteamos aí, apoiados polo Concello, é verdade, pero que esteamos aí e que as cousas se vayan facendo cada vez mellor. Novas plantacións, novas variedades, novos cupases, todo é importante. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Zorvec Vinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.